Ola, que tal? Saúdos e moi boa tarde. Todo bo ten o seu fin, todo chega ao seu fin e tamén o fai o Supercampeonato de España de Rally. Xa saben, con campeón, contábamoslo aquí, na Galega.gal, na G2, Cohete Suárez, o asturiano, campeón, supercampeón de España de Rallys, e buscámoslo subcampeón. Pode ser un galego, pode ser Javi Pardo neste Rally de la Nucía, neste último rally do supercampeonato, en un último treito de 7,61 kilómetros, Guadalest-Callosa, un treito rápido, a carón dese encoro de Guadalest, un dos treitos históricos do antigo Rally Vila Joyosa, e como dicíamos, con Javi Pardo, copiloto ourensán, do Recalvitín, buscando un campeonato, loitando contra un madrileño, contra Pepe López. Todo ia encamiñado ata o penúltimo treito, o que veñen de facer, o de Penáguila. Problemas mecánicos de Javi Pardo provocaron unha perda de tempo considerable, 31,7 segundos con respecto a Iván Ares, que era o que marcaba o scratch, e isto deixa o supercampeonato e este Rally de la Nucía da seguinte maneira, con Jorge Cajiao líder, a 10,4 segundos Javi Pardo, terceiro Iván Ares a 16,8 e cuarto Pepe López a 26,3 segundos. E con estes resultados agora mesmo momentáneos, Javi Pardo non sería subcampeón de España, si o sería se Jorge Cajiao, se o piloto que está sustituindo nesta cita a Cohete Suárez, pois ten algún tipo de percance, que agardemos que non sexa así, ou penaliza, ou quen sabe, porque estamos pois nun supercampeonato que é puro teatro. Sergio Vallejo, que tal? Moi boas. Hola, boas. Lieime xa na presentación, porque xa non sei o que estou dicindo, porque é moi complicado, non? Estamos vendo aí a clasificación xeral de pilotos, sí que temos claro que Cohete é o supercampeón, pero logo estes son puntos brutos, hai que restar un resultado, os dous restan ceros. É difícil para entender hasta para nós que estamos todos os días en isto, así que imagínate para o público. En liñas xerais é que Pardo, que eu creo merecía ser campeón este ano, pero non correu dúas probas, por eso de que estaba no mismo equipo que Cohete, e agora merece, a verdad, ser su campeón. O que pasa é que, claro, tal como está o rally agora, con Cajiao ganando, que tamén está facendo unha demostración e merecía esta victoria máis que nada, pero, en fin, que tería que ser gañar o Rally Pardo, co cal, pues, sería normal que se dentro do equipo Recalvi tomaron órdenes de equipo para que fose campeón Cohete, pois igual agora tamén o debían facer a favor de Pardo para que fose su campeón, non? Hai dúas maneiras. Todo un lío. O certo é que antes do penúltimo treito, todo en xeral ia encamiñado. Onte lembramos que Javi Pardo pois daba un golpe en riba da mesa sobre a choiva, comezaba a chover, moitos problemas de neumáticos, e na noite todos os gatos son pardos, pois collía unha boa diferencia que hoxe mantiña. Javi Pardo era primeiro, segundo Cajiao, Pepe López era terceiro incluso. Isto, pois, daba igualdade de puntos ao final do rally e colocaba su campeón a Javi Pardo, que tras este último treito disputado perde a primeira posición, tamén perde Pepe López a terceira posición en detrimento de Iván Ares. Vemos aí que temos un podio agora mesmo netamente galego, pero isto sí que xa non lle sirve a Javi. Sí, que é moi bonito ver un podio totalmente galego. O que pasa que, bueno, aí entra outro componente de reglamentos que son difíciles de entender. Iván Ares non bloquea nin puntos nin premios porque, ou sea, nin puntos nin puntúa él. O sea, os dous últimos rallies, se te inscribes, non bloqueas nin puntúas. Isto para evitar que algún equipo saque pilotos para bloquear puntos, etc. En fin, evitar estrategias que desvirtúen a competición. Así que é outro lío máis para entender para o público, non? Así que, bueno, Iván Ares, se fai podium, non influye no campeonato. O que sí, aí temos xa o primeiro piloto en toma la saída, Andreas Mikkelsen, que tivo problemas, que se reenganchou o rally. Agora falamos tamén del, quizáis se agardaba un pouco máis, ou quizáis é que os pilotos españois, pois o certo é que teñen moito nivel tamén, e eso se nota cando veñen os de fora, non? Sí, sinceramente, pensei que Mikkelsen estaría máis diante, máis pelexando por gañar o rally, pero non estuvo nos tempos de cabeza, o cal demostra que o nivel aquí é altísimo, pero tamén é certo que Mikkelsen creo que é a primeira carreira que fai co Toyota, se non me equivoco, e está aínda, pois, seguramente coñecendo a montura, non? Pois veremos eses primeiros treitos e temos esa, por exemplo, esa novidade, non? O treito arrinca así, desa maneira que acaban de ver. Sergio,
Gustache ou non? No, non me gusta, pareceme ridículo, non? É como que tes que entrar aí pensando que vas a aparcar e despois cambias de idea, o sea que non ten moito sentido. Aí temos a Andreas Mikkelsen, redundando e volvendo outra vez o mesmo que falábamos antes, Sergio. Hai dúas maneiras de que Javi poida ser subcampeón. Bueno, un abandono de Pepe que non lle desexamos, vale? Co cal, que Jorge Cajiao penalice. Hai dúas maneiras. Unha, que vaya máis lento, non? É dicir, que perda eses 10,4 segundos. Ou outra, isto é moi difícil porque calcular, sobre todo, que non lle pase nin Iván nin Pepe, que está 26 segundos. Tería que levantar eso, 11 segundos. Vamos, eu o que faría en esa situación sería correr todo o tramo a fondo e pararme 15 segundos antes da liña de meta. O que pasa é que, claro, pues queda moi mal eso, non? Televisivamente ia quedar moi cantoso, moi diríamos, cantoso, non? Sí. Outra posibilidade é que penalice no último control de chegada ao parque pechado, que penalizas por retraso, cada minuto de retraso serían 10 segundos de penalización, pero é un control, claro, o último rally, no cal si podes entrar por adianto, non penalizas, pero por retraso sí. Entonces, evidentemente non podría entrar con adianto, e Jorge Cajiao, poñamos un caso que teña prevista a entrada ás 6:25 minutos no parque pechado, que entre ás 6:27 minutos. Efectivamente. 2 minutos serían 20 segundos, e así, pois serían esas ordes de equipo ben efectuadas para que Javi Pardo poidese gañar finalmente o rally, que tamén sería moi cantoso, pero bueno, é algo do que se falou durante toda a temporada, non? Sí, o que pasa que, bueno, sempre todos estos temas de ordes de equipo, etcétera, pues non gustan, non? Porque eu creo que Cajiao merecía gañar este rally, non? Pero, en fin, así son un deporte no que o componente económico é tan importante, pois a veces que os que poñen a pasta, non? Pois veremos a ver que acontece, porque ao final está un subcampeonato, como dicíamos, que nun supercampeonato tan loitado, pois eu creo que ben merecido para Javi, que nos rallies nos que disputou é que foi primeiro ou segundo. É que, quero dicir, que se te posa a mirar unha tempada impecable, sí, sin duda. Pero claro, Jorge Cajiao, como ben dicías, que ven de ser campeón de España de rallies de asfalto nesa antigua Copa, agora xa con denominación de campeonato. Claro, está debutando no supercampeonato con R2, e sería a súa primeira victoria tamén. Sí, o de Jorge é unha pasada, non? Porque debutou na terra, a primeira vez que corría con 4x4 gañando o rally Terras da Auga, co cal xa fixe unha demostración de nivel importante. E a primeira vez que se sube ahora no Rally 2, no supercampeonato, estar liderando e pelexando, aparte os tempos por tramos sempre metidos en segundos, o sea que demostrando un nivelazo, ¿no? Pois veremos como van saindo estes pilotos xa, e temos veteranísimos, Joan Vinges e Jordi Mercader, nun treito, falábamos antes, Sergio, no que ti xa disputaches un dos míticos, non? Non sei se ti competías ou corrías sendo máis longo. Sí, era máis longo, pero bueno, moi parecido, non sei se eran 10 km ou algo así. Foi no primeiro treito no que eu fixe un scratch co Porsche. Sí? É un treito que se lle dá ben o Porsche, quizáis? Sí, porque como ves non hai interiores nin se ensucia nada, asfalto moi limpio, con moi bon agarre. Sí, era bon para o Porsche, sin duda. É un tramo bonito, de trazar moi ben, bastante rápido. É un treito no que puiden escoitar algúns pilotos tras a primeira pasada. STC Plus, por certo, no que o scratch fixo Mikkelsen, segundo Pardo, terceiro Efren Llarena, cuarto Ares, quinto Cajiao, sexto Pepe López. Viñan todos condicionados pola mañá, era o primeiro bucle, no primeiro treito aínda estaba todo moi mollado, no segundo intermedio, no terceiro neste xa seco. Chama a atención un pouco este rally onde caeu un chaparrón brutal, non sei se é mítico ou non, é típico ou non, ou é máis típico dos nosos rallies? É máis típico do que parece. Recordo fai 3 anos, no 2004 anos, no 2021, que corrín este rally seguindo a Copa de Asfalto. O bucle do Benres era moi parecido. Facíamos un tramo longo, xa de noite, e outro cortiño, que era o mismo que fixeron este ano. E aquel ano pasamos meta daquel tramo, despois cae un chaparrón no enlace que casi alucinamos para chegar no enlace da auga que caía, o sea que unha situación moi similar.
Sí, porque en esta época pues, suele haber tormentas por aí e cae auga a mares. Ademais, está situado na zona do interior, non? Da provincia de Alacant, esa zona Sí. incluso montañosa. Dicíamos que está o carón dese encoro de Guadalest. Treitos tamén mitiquísimos. Por certo, aí temos a José Murado, que o que lle ímos dicir, lle agardamos ou desexamos unha pronta recuperación porque está algo tocado, creo que tivo unha caída, está algo tocado, pero é tan profesional José Murado ou tan, permitan unha expresión, friki disto, sí. é tan profesional que non se perde unha, creo que estaba tocado nun brado de unha caída, creo que un accidente doméstico ou un mal xesto, pero aí sí, está, pero é bravo, seguro que pode sujetar a libreta e o lápiz. Temos tamén, bueno, entre outros copilotos evidentemente a David Vázquez con Pepe López, outro dos que non estaba nada contento porque xa dicíamos, o piso onte sufriron e moito os pilotos con esa tromba de auga, incluso pois algúns deles que non tiñan neumáticos, que non estaban preparados, incluso Jorge, precisamente, falaba de que montou por primeira vez na súa vida Cruzados, sí? Sí, sí, porque creo que tiña previsión de posibilidade de choiva, pero non estaba moi clara, non? E cando é así torrencial e repentina, pois é difícil, podes levar dúas rodas de reposto e levaría dúas de auga e cruzounas, co cal... Pero bueno, o comportamento do coche así é raro, Eso que me gustaría a min preguntar. Eso é un risco que tomas e despois, se nada acontece, nótase na condición e nos tempos. Sí, moitísimo, porque se levas, por exemplo, está chovendo e montas a de auga na dianteira esquerda, as curvas de dereita podes iniciar, digamos, con moita dirección, pero tes pouco agarre na traseira esquerda, sabes, ou ir cruzadas. Sí. Entón, a conducción, eu creo que é algo que tens que experimentar antes en test, e por eso Jorge pois, non fixo un magnífico tempo porque descoñecía a situación e o comportamento do coche en esas circunstancias, non? Miguel Fuster, Sergio Vallejo. Sí, sóname de algo. Eu hoxe vendo a primeira pasada, non, vou dicir, non é que me esquecese de Miguel Fuster, sabía que competía ademais con ese Alpine, pero velo, e lembrar que ias a estar aquí o meu carón, dixen, Miguel Fuster aínda sigue aí, sodes incombustibles, Sí, no, conducir gustanos de sempre. No meu caso canseime de buscar sponsors máis que de competir, pero ele sigue mantendo as gañas de buscar os apoios para competir e, bueno, xa non estará no ritmo evidentemente porque viuse cando competir no mesmo coche con Jorge Cajiao que xa non está para gañar a un xoven, non? Pero bueno, aí sigue disfrutando e competindo. E aparte é un coche bonito, espectacular. E de feito chamaba a atención pois esas declaracións, por exemplo, do propio Miguel, estando non flipado, pero case co ritmo que levaba Jorge Garciao esa montura, non? Sí. No, Jorge, eu xa cando vía co Alpine, incluso cando fixe unha proba para a revista Turini no primeiro Alpine co que competiu, eu vin conducir, me subín ao lado con el e dixen, ostras, este chaval ten madeira. Pero é que despois colleu un nivel conducindo ese coche en toda a Copa de Asfalto que bueno, que en fin, agora demóstrase que non só era polo Alpine, non? Correcto. Non eran Alpine, senón tamén as Era o indio tamén, non as flechas. Xa temos, por certo, o mellor tempo ata agora na liña de meta. Mikkelsen con 4 minutos 37 segundos e 5 décimas. Pois mira, rebaixou en case un segundo a primeira pasada, que foi ás 11:45 máis ou menos. Agora mesmo estamos sobrepasadas as 5:30. A temperatura do asfalto, se non choveu, pode ser semellante, non? Sí, a estar moi semellante. O estado do asfalto e do agarre vai ser prácticamente igual, así que supoño que farán tempos moi similares. Pois a toda agora en Mikkelsen, aí o temos nese pois celebradoiro, non, que teñen montado na Real Federación Española de Automobilismo para eses pilotos que van chegando. Lembramos, xa levamos co mesmo funcionamento durante todo o ano, pero os que se estén engadindo arestora a este supercampeonato nos últimos treitos do 10º clasificado cara atrás, máis que nada para facer un formato espectacular televisivo, non? Un formato de que chegue o que vai ser o gañador de último, que realmente é formato televisivo porque emoción
non é moita, non? Non, non. No. Bueno, e aquí por lo menos é un marco algo presentable, non? Porque o de último rally do Rally de Cataluña. Cataluña pues, era un pouco penoso ali en medio de ningún sitio. Creo que se tiña que esforzar un poquinho máis na imaxe esa, non? Pois aí temos a Mikkelsen que pois tivo que reengancharse o rally, pero ao final pois o que ven aquí tamén é a facer kilómetros, non? E a seguir pois acumulando kilómetros baixo esa montura. Chegou Joan Vinges, 4.50 o piloto andorrano a 13,4 segundos. Haberá que ir vendo cando comecen a chegar pois os R2 e cando comecen a tomar a saída pois eses pilotos que están loitando pola quinta posición, cuarta, terceira, segunda e primeira. Lembramos Cajiao, Pardo, Ares, Pepe López e Feren Llarena, que tivo algún certo problema porque senón tamén estaba chamado, non? Quizáis a estar aí quizás loitando máis polo podio. Sí, ao principio chegou a liderar o rally, quero recordar, o sea que ten un ritmo pues, moi alto, pero non sei que problemas tuvo e agora pues, xa abandonou, así que... E aí temos a Pepe, que é o rival agora polo subcampeonato con Pardo. Pepe xunto a Estradense, xunto a David Vázquez. Viamos na imaxe, teña a parrilla encendida. Sí, é que esta hora é unha hora complicada. Non? Sí. É o solpor. Sí, déxame mirar o mapa, porque ademais van contra sol, pero bueno, en algún momento é posible que lles dea. Eso afecta a visión e a ese solpor? Pero eu son partidario da táctica de Pepe. Eu cando baixa un pouco a luz diurna, eu prefiro ir ca parrilla e ter unha visión máis clara, sobre todo de cunetas e todo, porque che parece que ves ben, porque ainda hai luz, pero non é o mismo, non? Pero eu prefiero poñer a parrilla a mínima que baixa a intensidade da luz diurna. Cando estás a esas velocidades, ainda que perdas un 3%, que te pode deixar fora dun rally. Sí, sin duda. Pois aí temos a Pepe López, o piloto madrileño, xunto a David Vázquez, un Pepe que tamén tiña moita queixa cos seus neumáticos, sobre todo na noite de onte. Non sei se non lle deu collido o punto Hyundai, se o Hyundai, o certo é que xa está un paso por debaixo, pero pois non puido cos Skoda. Sí, será un pouco de todo, non? Pero nas condicións de onte, cas Pirelli que leva, claro, porque o asfalto, se non chove en Alicante, é moi abrasivo, o sea, que sería para ir cun composto moi duro. Pero se vas cun composto moi duro, pois é complicado cando se encontra unha situación inesperada de choiva, non? Entón, supoño que sería que levaba as duras e levaría dúas de repuesto blandas, non sei moi ben cal sería a combinación que fixo, pero non debeu estar cómodo, non? Aí temos nas imaxes o retornado, o que regresaba, e faino ademais cun resultado e cun nivel, o certo é que moi alto, un Iván Ares, o que lle dicían no treito da mañá, estamos satisfeitos, estamos contentos, dicía, eu vou a polo podio. E ao final agora mesmo está con opción de roubarlle o podio a Pepe. Está facendo un bo rally, creo que fixo algo de test antes do rally e notouse con ritmo desde o principio. Tamén é certo que onte na choiva esa, pois tamén se encontraría con algo inesperado de comportamento do coche, imagino. E incluso perdeu no primeiro treito, dicía, claro, fixen o mellor tempo no shakedown. Saía con esa presión, e xa sabemos como é Iván, el ben o sabe moitas veces que necesita unha estabilidade mental e moita tranquilidade para que saian os resultados, pero creo que este rally vai vir moi ben para a temporada que ven, porque incluso fixo scratch, é dicir, notouse competitivo. Sí, con ritmo e se ve con ganas de facelo ben. E o coche creo que é moi bon, así que creo que está a altura do Skoda, sin duda, o Toyota. Polo de agora, ollo, Peláez perdeu 9,2 segundo con Mikkelsen, que o certo é que foi rapidísimo, mellorou nun segundo o seu mellor tempo, e aí temos a Iván Ares nese treito, que non sei se dicir que é dos menos habituais deste rally de La Nucía, pero son máis sucios, non? Outros treitos. Sí, moitísimo máis que este. Hai rastoeiros incluso. Sí, con zonas menos que non teñen dous carriles, vamos, de unha carretera máis estreita, cos interiores donde podes morder e que sale barrillo e tal.
Hai un pouco de todo, pero hai bastantes porcións, como digo, de suciedades e complicado en ese sentido. Estes treitos, pregunto, dende a ignorancia, son vos, son mellores para os pilotos que están por enriba na clasificación? Porque as diferencias poden ser menores. Sí, pero bueno, non cambian moito eso. No. Isto vai por gustos de pilotos, entón? Sí, eu creo que en líneas xerais dá o mismo. Aí temos a Joan Vinges chegando a ese celebradoiro xa case en Lanucía con 4.50 e seguimos agardando pois a chegada de máis pilotos para saber. Todo se vai centrar en como saia e no ritmo no que vexamos a Jorge Cajiao, non? A ese piloto naronés, o piloto da Ferrolterra, e aí temos a Pepe e a David Vázquez. Vemos como esas luces, bueno, vemos, intuimos. E aí está. Sí. Javi Pardo xa. Javi Pardo, sí. Xusto na saída. Tamén que a parrilla de faros, o cal é acertado, o me gusto. Bueno, aí Javi un que pouco... deixou aí un pouquiño de, quizáis de tempo, pero bueno, el tampouco perder moito norte, non? É dicir, acaba o treito máis rápido posible, ten por 10 segundos de vantaxe sobre Iván Ares. Sí, no, ten a posición ten a clara, solo cabe a duda de si levanta Jorge ou non. En fin, a ver. Creo que o problema que tuvo no treito anterior era do selector de cambio, non sei se a palanca ou o tornillo que une a palanca ca varilla que ven da caixa, e creo que o repararon, pero pode ser que vaya preocupado con eso por algo, non sabemos. Aí temos esa palmada de Pepe López e de David Vázquez, tamén agardando, non, o que aconteza. Imos ver, Pepe López fixo 4.41, 3,5 segundos máis lento que Mikkelsen, 4.41. Pois Pepe López, con respecto ao treito da mañá, mellorou en 7 segundos. Sí, unha mellora importante. Sí, correu para estar aí, Sí, o certo é que, ollo, se algo estaba en loita ou en xogo neste último treito, era o terceiro posto, non? Ese que ocupaba Iván Ares, pero que apenas había, pois eso, 9,5 segundos entre Iván Ares e Pepe López, tamén había 6,4 entre Javi e Iván, pero veremos. Vin aí na toma anterior a Javi mordendo aí nunha esquerda para unha dereita e sacou aí suciedade. A ver se non lle estorba a Jorge. E aí temos a Jorge Cajiao. A saída en principio normal, con moito ritmo. Sí. Chama a atención que non vexo os logos de Skoda en ningún sitio no coche. Non sei se será que o ano que ven vai a ir con outra marca, ainda que sea con recalcos. Correcto, porque en teoría seguirá sendo, bueno, se despedía esta semana de Renault, co que evidentemente leva uns anos de éxito, seguindo no recalvitín, seguirá o ano que ven de maneira íntegra, agardemos o supercampeonato, pero falase moito de se pode ser nun Skoda, de se pode ser nun Toyota, tamén Yaris, que adquiriu recalvitín, ou quizáis nalgúnha outra montura. O certo é que o que merece é seguir o campeonato de maneira completa e cunha montura competitiva. Sí, sin duda que o merece. Hai unha nova marca que acaba de construir un Rally 2 como é Lancia, e non sei se poderían ir por aí os tiros, algo indeso. Pois veremos, o certo é que entramos agora nun treito de pretemporada que a vos os pilotos non vos gusta nada. No. E creo que é onde máis sufrides, non? Sí. Vemos o ritmo que leva, é un ritmo moi alto. Sí, pero vi mellor a Javi, sí, atacando máis. Como notades, Sí. Eu non lo noto, para min vades. Bueno, en detalles das trazadas e como te tiras ao interior da curva e tal. Pois a ver se nos intermedios vaise notando ou non. Lembremos que no treito, no TC Plus, na anterior pasada, Pardo foi mellor que Jorge Cajiao en 2 segundos e medio. 2 segundos e medio de Jorge Cajiao ou de Javi Pardo, mellor que Jorge Cajiao. Estamos ollando que acaba de chegar xa Iván Ares a liña de meta e acaba de marcar un tempo de 4.38. Pepe López 4.41, co cal
o que está claro é que Iván Ares vai ser terceiro clasificado. Sí, Salvo toda a pinta. Salvo que Cajiao penalice máis do debido. Iván Ares por diante de Pepe López, sacoulle ademais 12,5 segundos. Outro estranxeiro, por certo, Allen a un 33, o británico, chama un pouco a atención. E aí temos a Peláez que vai rematar no top 5 do supercampeonato tamén. Sí, seguiu todas as carreiras e moi ben. E con un bo copiloto. Que o vimos ahora, que non parece que non se doi nada ao brazo, así que José Murado, en plena forma. Aí temos esta belas paraxes, non? Ese encoro de Guadalest, esta serra que o certo é que terra tamén de rallies. Moitas veces sacamos peito asturianos, galegos, o certo é que sacámolo con méritos, pero hai que lembrar tamén que esa nos anos 80 este era o Rally Race, que organizaba o Race, que era campeonato de Europa, o sea que carreteras de nivel para rallies do Mundial. Temos un pouco a idea de que Alicante, que seco e llano, non, aí hai montaña, tudóns, etc. e treitos auténticos de rally. E aí temos a Philip Allen e Craig de Drew co Skoda, que tamén chegaron a España e cada vez notamos máis. Antes viñan e mollaban unos moitos no ombreiro. E agora están correndo tantos pilotos españoles no supercampeonato que, de feito, vemos a Cachón. Estamos vendo a Cachón agora mesmo no Rally de Xapón. Está en Xapón gañando o Rally 2, así que o nivel hoxe dos españoles é para estar no Mundial ou no Europeo, sin duda. Porque claro, antes era o que dicía, non? Viñan os de fora e ti competías contra os teus. Os de fora estaban noutra liga e incluso nin mirabas os seus tempos para non ocecarte nin frustrarte. Tamén é certo que antes as diferencias de equipos e dos coches eran máis grandes que agora, non? Agora o Rally 2, se te compras un coche, un Skoda, un Toyota, non sei que, tes todas as armas igual que calquer equipo do Mundial. E antes non eran as mesmas armas. Así, non había diferencias entre equipos oficiais, nacionais e do Mundial ou europeos. Había bastantes diferencias. E todo, eu creo que todo, supoño que unha pescada que se morde a cola, non? Sí. Ao final, tes mellores monturas, compites máis e compites mellor. Sí, vémolo con Cachón, vémolo con Jorge Cajiao, vémolo co propio Javi Pardo. O que pase esta temporada, o certo é que o nivel subiu. O nivel dos pilotos subiu porque eles melloranse. Sin duda. Bueno, os Cajiao que non fixo scratch por moi pouco, pero ainda llega no Ares, así que no treito non levantou o pé. Vamos a ver agora si o patrón de Recalvi é consecuente que as súas ordes de equipo Así é, porque, decide quen é o campeón de España, ¿no? Mikkelsen 4.37, Iván Ares 4.38 con un, Jorge Cajiao, Javi Pardo 4.39. E aí temos a clasificación do rally tras este treito. Cajiao, líder. Ata este treito, que lembremos, os rallies rematan no parque pechado. Cajiao, líder. Non sabemos se dicir gañador ou non deste rally, pero se líder. Javi Pardo segundo, 11,7. É dicir, debería penalizar 2 minutos para que Javi Pardo sexa subcampeón. O que pasa é que, claro, perdería tamén a terceira posición do podium. Claro. Bueno, para nós está moi ben, non? 3 galegos aí nas primeiras plazas. Incluso o cuarto tamén é copiloto de galego. Eu creo que o nivel quedou amosado que o noso automobilismo está nun bon momento, é unha pena, non? Que Javi non puidese disputar polos motivos que fosen o supercampeonato en igualdade de condicións, pero bueno. Sí, non é un pouco que estamos falando, non? O Pardo eu creo que merecía ser campeón este ano por estar dentro dese equipo. Non é campeón porque non corre todas as probas, ni se lle permite de alguma maneira loitar polo título. E agora, bueno, pues en este rally que se xoga o subcampeonato, pues non sei se o mismo equipo vai a ser consecuente co mismo que fixo con Coete, con él, non? Claro, vamos a ver. Aí pregunto, a nivel económico, influe ou non para un equipo ser subcampeón tamén? No, para nada. No. É o título, é dicir, é o recoñecemento a Javi, é que Recalvi lle dé ese recoñecemento de ti fuches, loitaches ata o final, mereces ser subcampeón, pero claro... E sería un doblete para o equipo, o cal tamén sería moi bonito para eles. Pero en fin, aquí hai múltiples formas de verlo, non? E tamén
a vez que tapas a cabeza, como eso de tapas a cabeza e tapas os pés. Sí. Estás roubando a Jorge Cajiao Efectivamente. un triunfo ben Claro, merecido. sería unha pasada para él e creo que claro, para él sería... Si te pos na piel de un e de outro, ves de forma moi distinta a situación, non ten nada que ver. Aquí, pois, todos pensaríamos Chema Rodríguez, que privilexiado. Eu non me gustaría estar tampouco na súa posición. No, É dicir, non é cómoda. No, en absoluto. Pero, bueno, ele é o que pon o presupuesto e pon os coches aí e tal. Despois, os acordos que teñen entre pilotos de o que paga, porque creo que Pardo algo pagaba por estar aí. Claro, non sei a situación a nivel de despachos como é. Sí, porque moitas dende fora, incluso estando dentro do motorsport, estando dentro do mundo dos rallies, tes un 70-80% de información, pero isto non é tan doado como... Dende logo, a situación del sería moi fácil sin en ningún momento tomase órdenes de equipo para naide, para ninguén, nin para Pardo, nin para naide, non? Entón sería, pois, oye, que gane o millor e que demostre na carretera, que para o deporte sería o millor. Aí temos a un satisfeito, Sí. Creo que está moi satisfeito. Iván Ares está moi contento. Isto é outra das imaxes importantes, non? Di, vamos, non quero penalizar. Non me deixades celebrar. Temos aí co presidente da Real Federación Española de Automobilismo, o Manuel Aviñó. Eu creo que todo o mundo do automobilismo está contento co regreso de Iván, con ese terceiro posto, ese podio, con ese Toyota Yaris, que evidentemente demostrou ser unha montura posiblemente máis competitiva que o Hyundai co que estaba realizando temporadas anteriores. Mais que o Hyundai seguro, e creo que ao nivel do Skoda, que ademais se o traballas ben a nivel de setups e posta a punto, creo que é millor o Toyota que o Skoda. Un pouco máis difícil de traballar en ese sentido. Sí? Sí, ten máis posibilidades de reglaxes e de ses de suspensión, de actividade. O beneficio é maior, pero hai que traballalo ben. Efectivamente. Tens que ter un bon enxeñeiro e facer algo de test, e non é difícil. E dependes de enxeñeiros estranxeiros? No, o ano pasado eu, como estuve en Toyota con Cachón, o enxeñeiro era moi bo, o sea que estaba ao nivel para poñer o coche a punto. De feito, eu compartí moitos test durante a tempada con Cachón e el, e creo que se fixo un traballo moi bo, sempre en conexión directa con o enxeñeiro que pariu o coche. Sí, non? Sí. Sempre hai que dirlle, oye, fago isto, fago outro. Sí, con Luis. Non vai a ser o que rompamos, ou é simplemente para que eles tamén teñan información? Xa haxa unha retroalimentación entre... Bueno, o ano pasado a situación era que seguía moi de cerca a evolución do coche, porque acababa de nacer. Entonces estaba moi encima de todos os test, e Luis, o enxeñeiro, tiña moito cariño a Alejandro. Entonces estábamos falando continuamente, sabes? Era unha conexión directa co que diseñou o coche, que ao principio era difícil de arreglar para baixo agarre e se conseguiu rápido relativamente. Pois veremos o que acontece. O certo é que está tardando en chegar a ese celebradoiro. Primeiro aí temos creo que era Javi Pardo. Así é. Sí. Javi Pardo, a ver que facíana, porque non estaba moi satisfeito incluso cando le daba o rally. Estaba incómodo. Sí. O sorriso é, pase o que pase, Javi Pardo merece todo o aplauso do mundo dos rallies, porque demostrou este ano estar en disposición de ser supercampeón de España. Sempre lembramos, coas súas circunstancias, que o luns, ou mañá incluso, quen sabe, está traballando nalgún dos seus moitos negocios. Sí. Sí, que é un profesional desto, pero tamén dos seus negocios, sí, así que decir, un currante. E que ademais, ollo, non só ele, tamén Jorge Cajiao, Jorge Cajiao, tamén. O sea, traballa moito, por exemplo, falo de Dani Verdomás tamén, outro piloto con moitas posibilidades, que moitas veces di, non me podo dedicar plenamente a isto. Sí, é que, bueno, alguna vez o falamos, non? Os pilotos oficiais, como se denomina hoxe, non son pilotos profesionais, ten que vivir de outras cousas. Isto
É triste, non? Porque realmente eso, nos anos 90, nos 2000 e tal, os que corríamos para unha marca, cobrábamos e tiñamos un sueldo e podíamos dedicar en exclusiva a eso. E iso xa non é a tranquilidade emocional que tes para iso, que eso nótase. Sin duda, é boa preparación física, etc. Creo que en ese sentido estábamos mellor hai uns anos. Pero ahora a situación da Federación Internacional cos coches que son máis negocio que promoción, pois é a que é, non? Pois, quen sabe, se é o futuro deste mundo, certo é que se nota e moito. O ano pasado, os tres que loitaban por este supercampeonato estaban dedicados única e exclusivamente, incluso o propio Diego Rulova, que notábamos incluso o seu cambio físico de arrinque de temporada ata o final. Es decir, notouse esa evolución, esa adicación case exclusiva. Sin duda. Rematar este rally, este non, porque este é o último, pero era rematar cada rally e xa estabas preparando o seguinte. Sin duda, En cambio, pois, por desgracia, os nosos, na meirande parte das veces, pois solo un tiñan que estar ás 8 da mañá traballando. E iso, ao final, pois na estrada notase. Sí, anímicamente notase, sin duda. E, sobre todo, pois agora tamén incluso de arriscar, porque ninguén quere, deixenme utilizar esta expresión, reventar un coche. Ninguén quere ter ningún tipo de accidente, pero cando vai ir do teu peto, é que non é o mesmo. Non, para nada, en absoluto. Eu sei que hai algún piloto destos que estamos vendo que os seguros teñen unha franquicia bastante alta e asumen eles o coste desa franquicia. 25.000, chegaron a dicirme a min. Claro. Algún... Perdón, claro, isto pode parecer 25.000, que se cada vez que tes algún tipo de percance, tes que poñer 25.000, é que non duras ninguna temporada. No, aparte que si sales a un treito a xogarte o rally e arriscar todo e se pasa pola cabeza os 25.000, xa non faz igual. No, é que aí van eses 3 segundos no treito de 7 kilómetros. No treito de 21, cantos van? 33. No, é incalculable, pero a cabeza de cada un é distinta, non? E hai algúns que son capaces de aislar eso e pensar só en correr, pero... Lembramos, estamos agardando a chegada a ese celebradoiro de Jorge Cajiao. Aí o temos, gañador en tempos deste rally, con 11,7 segundos sobre Javi Pardo e 16,7 sobre Iván Ares. Aí temos a celebración e o xesto é de seriedade. Bueno, é un chaval majo e... Aí temos, está Javi Martínez, o seu copiloto, máis efusivo que el. A ver, Jorge tamén é certo que é un home máis calmado, non? Moi calmado, certo. É un home máis calmado, é un home que... Pero creo que entendo que na cabeza haxa ou non ordes de equipo. Sí, a demostración aí está. Quer dicir, se hai ordes de equipo porque perde unha victoria, e se non hai, porque non é prato de bo gusto, que por culpa, non é culpa súa. Sí, é unha situación fastidiada, mires como a mires. É algo que non saberemos, ata dentro posiblemente de unha hora ou de 2 horas, cando saian as clasificacións oficiais, e vexamos ou non se ao final o gañador é Jorge Cajiao deste rally, porque digamos, se Jorge Cajiao gaña este rally, o subcampeón do supercampeonato será Pepe López. Se Jorge Cajiao termina penalizando pola cuestión que sexa, gañará o rally Javi Pardo, que por certo será o segundo rally que gañe nesta temporada, e será subcampeón de España Javi Pardo. Iso saberémolo durante a tarde noite neste rally, o que sí que está Javi Martínez, sí que está hipercontento, non? Porque o certo é que, pois, oye, que a moitos costalle temporadas gañar unha proba do supercampeonato, Sí. É que... Dimo a min. Home, non sei cantas foron. Tamén eran outros tempos. Sí. Non? E seguramente non entraches con esas monturas. No, pero é fastidiado se lle quitan a victoria. Pero claro, se o miras do punto de vista de Pardo, pois ainda Jorge, Javi, enhorabuena, habéis hecho un rally. A ver se podemos escoitar as palabras de Jorge Cajiao cos compañeros da Real Federación Española de Automovilismo. Como ayer decíamos, al final habéis conseguido hacer un máster en este coche, primer rally con él. Ahí está Xesto Serio, el de Javi Martínez. Sí, la verdad estamos súper contentos. Antes de empezar el rally
Pois logo a ver se somos quen de recuperalas, non escoitamos a medirnos en el supercampeonato, pues escoitamos. Era un logro bueno, ¿no? Y bueno, desde el primer momento la cual no salió bien, pero desde el primer momento, el primer tramo, marcamos un buen, bueno, yendo cómodos marcamos un buen tiempo y a partir de ahí pues fuimos como un martillo en nuestro ritmo de siempre, rodando cómodos, los tiempos salieron solos y la verdad que muy contentos de poder estar luchando por la victoria, ponerme líder del rally varias veces y bueno, ahora poder ganarlo pues es muy bonito. Me da mucha pena por Pardo porque bueno, al final el rally lo tenía él ganado y el rally realmente es de él. Pero bueno, contento por todo. Yo creo que hemos demostrado una vez más que somos rápidos, suba lo que me suba. Me adapto súper rápido a todo, lo demostramos la vez que nos subimos en el Rally 2 en tierra y hoy aquí pues lo hemos vuelto a hacer, ¿no? No es solo del alpine que corre mucho, sino del indio que va adentro, así que a ver si así vamos dejando las cosas claras y muy bien. Es la mejor manera de acabar la temporada, pero la pregunta es obligada. ¿El año que viene? El año que viene estaremos fijo en el supercampeonato, por fin, y con un Rally 2. Y bueno, aún queda mucho por saber lo que va a pasar el año que viene, pero bueno, podemos confirmar que vamos a estar seguro en el supercampeonato, así que intentaremos hacerlo lo mejor posible, ser lo más regulares posible para al final de año pues estar luchando por el título o tener opciones. Javi, muy breve, ¿de sensaciones? Bueno, la verdad es que es maravilloso, ¿no? Llegar y besar el santo. Venimos de ganar todas las carreras esta temporada, que corrimos menos a Deje por un problema mecánico, y sabe muy bien, ¿no? Sobre todo después de escuchar tantas veces durante estos 3 años que ganábamos porque el Alpine corre más que el resto, que es superior, le faltan 2 ruedas motrices, ¿no? Como esto, que tiene un 4x4, y nada, ¿no? Una vez más demostrando que la tercera vez que nos subimos a un Rally 2, ya fue en el Rally de Asfalto, el Rally de Ferrol, que bueno, a Víctor Senra no le ganamos, que corría con un Rally Car, pero bueno, y estuvimos en varios tramos cerca de él y demás. En Galicia, en el Rally de Tierra, sin experiencia, lo ganamos, llegamos aquí al supercampeonato. Gente que decía que ojalá Jorge en un Rally 2 en el supercampeonato, que se va a llevar la mochila llena de segundos, pues al final nos llevamos lleno de champán. Así que un saludo para toda esa gente que no creía en Jorge con un Rally 2. Enhorabuena, disfrutarlo. Muchas gracias. As palabras a reivindicación de Javi Martínez, non gañaba o que dicías ti antes, non gañaba polo vehículo, gañaba polas mans. Sin duda. Pero titular creo e intuimos que sí que haberá penalización porque dicía o rally era de Javi, él ia liderando. Bueno, non sabemos, vamos a ver. En fin, é unha situación que queres que diga. Sí. Pardo merecía ser campeón, poco menos merecerá ser su campeón, pero tamén Cajiao merece gañar o rally, entonces bueno. Él nas súas palabras chega a dicir o rally era del porque tivo un problema mecánico, pero certo é que ben o merecía. Veremos o que acontece. Aí está, xunto a súa dona. Sí, que foi seu copiloto. Foi a copiloto coa que arrincaba. Mira as vaguas, Amelia, evidentemente Amelia Blanco, a copiloto asturiana, a quen tamén felicitamos dende aquí, e a Jorge Cajiao, e a Iván Ares terceiro, e a Javi Pardo segundo, e veremos a ver se subcampeón ou non deste supercampeonato de España de rallies. Ata aquí chegou este supercampeonato, cheo de emoción, cheo de galegos e, por suposto, cheo de velocidade. Empezámonos a seguir nesta canle e a seguir disfrutando do mundo do motor na televisión de Galicia. Sergio, un placer como sempre. Igualmente. Contar contigo. Unha aperta, gracias. Aí teñen, deixámolos coa clasificación deste Rally de la Nucía con Jorge Cajiao, primeiro, segundo Javi Pardo, terceiro Iván Ares, podio netamente galego. Veremos a ver se hai penalización ou non e se finalmente Javi Pardo gaña este rally e, consecuentemente, é subcampeón de España. Teremos que agardar aínda para sabelo. Teñan un saúdo, moi boas tardes.